Nos marchamos de tertulia como todos os mércores. Sempre hai alguén aquí os mércores para falar das cousas da vida, de as temas que están de actualidade ou non, os que nos parece que deben estar. E hoxe con usuarias e usuarios de APEN, da Asociación Pro Enfermos Mentais. Saudamos a Carlos, a Anabela, a Diego e volve Lidia tamén despois de un tempiño. Que tal, como estades? Moi bo día. Moi grazas. De que nos ides falar hoxe? De inmigración. Sí, rápido. De inmigración. Bueno, pero eso é un tema moi amplio, non? Sí. A ver, contádenos. Quen abre... Yo tengo una anécdota. Ajá. Que antiguamente, o sea, cuando mi abuela era joven y su amiga, o sea, estaba Franco y tal, y había mucha hambruna, la amiga de mi abuela se fue para Venezuela porque estaba mejor, se vivía mejor allí, y ahora está al revés actualmente. É unha verdade, máis que unha anécdota, é unha verdade da vida, non? E ahora está al revés. É unha realidade, sí. A inmigración, me refiro en tema de inmigración supuestamente ilegal, porque aquí en España los partidos de ultraderecha utilizan la inmigración como parte de su repertorio para ganar votos y lo utilizan de una manera, pues enfrentando al pobre con el pobre. Porque si un inmigrante sin papeles viene aquí y le ofrecen un trabajo por 200 euros, pues para él ya es mucho dinero. Pero claro, es más dinero para el empresario, porque el empresario se queda con los otros 600. Sí, el jefe. Entonces, lo que yo quería decir es que si explotamos a los que vienen, y los políticos como de Vox y de otros partidos de ultraderecha nos venden como que vienen a quitarnos el trabajo, a quitarnos el dinero, cuando en realidad no es así, ya que el dinero se lo quedan los empresarios, las grandes empresas que explotan a los trabajadores. Y entonces se enfrentan a los pobres con los pobres, diciéndole, mira cómo vienen aquí los sin papeles y os quitan el trabajo. Y en realidad no es así. Vienen sin papeles porque vienen de países, sobre todo tercermundistas, que están muy mal, sobre todo porque nosotros mismos, los del primer mundo, explotamos sus riquezas y los dejamos sin posibilidad de crecer económicamente. Entonces, cuando llegan a otros países del primer mundo, vienen por necesidad, porque tiene que surgir la posibilidad de poder vivir dignamente. Ben, o que vexo do problema da migración é que é un tema moi complexo, non? Abarca moitas facetas do ser humano, por empezar dunha maneira un pouco graciosa de o que é o orixe da especie humana cando éramos nómadas e andábamos dun sitio para outro buscando a forma de gañarnos a vida, non? Logo fomos asentándonos, fomos creando núcleos de población que aprendeu a cultivar a terra, aprendeu a sacar un beneficio da vida económico da vida asentándonos, non? O que quero decir con isto pois é que hoxe en día pois é un tema que abarca moitas facetas do ser humano, non? As emigracións eu vexo que sempre veñen dadas pola necesidade humana de mellorar a súa forma de vida e de guerras, economía e de fusir da guerra, de fusir dos réximes dictatoriais que non deixan expresarse libremente ou desenvolver unha forma de vida o máis aceitada posible para o que son os seus Tamén eu quería decir que unha das consecuencias
da inmigración é a que temos no noso país, por exemplo, son as pérdidas de talento que hai, que se perden profesionais, xente capaz, moi capaz, que por que se marchan que se marchan porque teñen millóns condicións, por exemplo, en Alemania, nos Países Baixos, en Inglaterra, por exemplo, por exemplo, fai 10 anos ou máis, no 2008, en Inglaterra, pedían enfermeiras, médicos, a xente, os xóvenes, menos xóvenes, migraban e ían para construir un mellor futuro e poder a súa carreira avanzar, desde logo, porque aquí non había futuro e tiñan que ir a buscar. Bueno, tamén tamén destacar que os discursos estes xenófobos que se lanzan contra os inmigrantes xa non só afecta aos partidos de ultradereitas, como en caso de España e Vox, senón que hai partidos en teoría centristas, como sería o PP en España, digo, que cada vez lle copian o sistema a Vox de negar as portas aos inmigrantes e todo iso. E ao final o que queda mal non é o que inventou a idea, senón o que a imita. Entonces o PP queda como dicindo, non debían entrar tantos, tal e cual. Vox di, pois esa idea era miña, porque eu sempre fun consecuente coas miñas ideas e non debía haber sitio para os inmigrantes, cando en realidad aportan moitas cousas boas, non só aportan cousas malas, porque aquí en España hai pouca xente que cree traballo e ademais que xenere, que cotice, que xenere diñeiro para a hucha do Estado, para que mañán podamos cobrar todos unha pensión digna. E que non vos parece en todo caso que o mal tamén xa estaba antes na sociedade, decir, independentemente que haxa partidos, eu non quero entrar en nomes concretos, pero se é certo, independentemente que haxa partidos en España e no resto de, eu diría Europa, porque xa fora non me meto, non? Pero me preocupa máis Europa. Digamos que esos partidos non se aproveitan un pouco de esa xente ao mellor que está descontenta, que ten un descoñecemento importante de cal é a realidade, porque é moi fácil decir é que eu non teño traballo porque me o quitan de fora, cando en realidade o mellor é que eu non quero eses traballos moitas veces, quero outros traballos que non hai porque hai unha lei de mercado de oferta e demanda. De onde pensades que ven esa xenofobia, en certo modo, pero non quería chegar a calificarla deso, pero ese rencor ou ese rexeite o que ven de fora, ese medo, non? De onde pensades que ven nun país como é España e Galicia de inmigrantes de toda a vida, non? Porque é a cuestión de enfrentar o pobre co pobre. É dicir, se eu cobro 800 euros no meu traballo e ven un marroquí ou de outro país fai o mismo por 200, pois son 600 euros que o empresario se queda no bolsillo. É dicir que tamén aquí, é dicir, as empresas poden decirse que tamén fomentan iso de algún xeito, porque ese sentimento eu teño escoitado moitísimas veces, non? Xa de hai moitos anos sempre esa como reticencia a xente de fora. Sí, Lidia, que creo que querías tamén decir algo, non? Quería dicir que dos cosas. Es que hai mafias que engañan a los inmigrantes, que le prometen que le dan 2.000 euros y más cosas, y que es mentira. O sea, para traficar o algo así a los inmigrantes.
Y también que hay gente aquí en España o en otros sitios que contratan a inmigrantes, ya da igual que sean africanos, latinoamericanos, lo que sea, porque les sale más barato que contratar un español o de su país. A min tocoume de cerca, por exemplo, o meu exmarido, que o aprecio moito, non teño nada en contra del, pero ten unha empresa, na súa empresa ten contratados a uns rumanos, en vez de pagarlles o sueldo completo, lles está pagando 800 euros, o cal se aforra de pagarlle o sueldo que serían o mellor 1.000, o mínimo, salario mínimo, que digo aquí o meu compañeiro que son 1.080 euros. Pois o que se está aforrando, o mellor son 9 traballadores. Entonces, quen ten a culpa aquí? O empresario. Al final son colectivos, digamos, os inmigrantes vulnerables, ¿no? Sí, me parece que me parece unha injusticia, pero total. Non teño nada contra ele, que non é isto como el 50.000. Entonces, eu creo que debería de ser unha cousa xusta, non abusar así da xente, porque a él non é que nadie lle quixera ir a traballar, sempre tuveron xente para ir a traballar ao aserradero, nunca tuvo falta de personal, que non se trata deso. Aí sempre quixo ir a traballar xente, tiña xente que lle iba a pedir traballo, non era o caso. O que pasa que, como me dixo el un día, traballan millor, según el, fan o mismo que fan os outros, e son máis obedientes, está mellor cos rumanís. Serán máis obedientes porque están en unha situación de necesidade, igual que outros colectivos, neste caso son inmigrantes. Silida, querías decir algo máis? Sí, que en algunos supermercados, que yo no he visto, pero he escuchado, que algunos, no sé si son africanos, bueno, los que les son de color, no quiero decir racista ni nada, pero... Son negros, da igual. Bueno, negros, no quiero decir la palabra, bueno. Que ayudan a la gente con las bolsas, con los carros, y no piden nada a cambio, solo para que vean que quieren trabajar. No piden limosna ni nada, o sea, quien quiere trabajar. Eu o que penso que quere decir, Lidia, é que a disposición da xente cando emigra a outro lugar é sempre por necesidade. Non por aproveitamento das circunstancias do país ao que emigra, non? Estamos a falar de un montón de cousas, parece que nos liamos un pouco. Por exemplo, a mí me gustaríame resaltar que sempre a necesidade do que decía antes, non? De buscar un lugar mellor do sitio onde estamos, xa sea por razóns políticas, razóns económicas, razóns de guerras, ¿no? de guerras, de inestabilidade. Eu penso que ninguén, como falábamos na preparación do programa, non se move do sitio do que está porque este cómodo pois coa súa familia ou co seu ambiente de convivencia e de desenrolo dunha vida digna e boa para si mesmo, vamos. É que... perdón. Eu quería señalar que ponse a voz nos inmigrantes que veñen ao primeiro mundo, no sentido de que es que vienen en teoría no por necesidad, sino por aglomerar, non sabría explicarlo. Por mellorar, por progresar na vida. Por progresar na vida, sí. Que teñen dereito como calquera persoa. Claro, era iso que quería decir. Eu quería decir que os riesgos de emigrar é que veñen en patera, veñen desesperados, mal informados, porque moitos se creen que aquí que van a ganar
moitos cartos, e realmente mellor chegan aquí e unha mafia lles cobra 2.000 euros ou máis. Pero de mentira, para explotarlos. Claro, a ver, realmente despois eles se encontran que teñen unha débeda o mellor de 2.000 ou 3.000 euros ou máis. Eu estou falando así un pouco por encima, non? Entón chegan aquí e o mellor xa nin chegan, o mellor xa afogan polo medio do camiño, están desesperados, chegan aquí e non teñen papeles, todo é mentira, e as mafias o único que fan é destrozar a vida desta xente. O problema é como solucionamos isto, porque para vos é moi fácil, vos pois non queremos que veñan inmigrantes en papéis, pero van a acabar viñendo igual, porque a xente que ven de África, por exemplo, ou Latinoamérica, son pobres porque las empresas, pongo el caso de España, por poner un caso, las empresas españolas o americanas o tal, explotan los recursos de esos países, de esos países de origen, de su origen. Y entonces ellos se ven sin posibilidad de poder trabajar con un sueldo digno en su país, y entonces no les queda más remedio que emigrar. ¿Y a dónde van a ir? Pues al norte, que es donde está aí el dinero. Que non sempre o mellor é o paraíso que les pensan, porque eso é outra historia. Vos parece que nos, España e Galicia en este momento, somos esa panacea, ese paraíso, iba a decir fiscal no. Creedes que somos ese paraíso que eles pensan que somos? Non, eu que creo que no caso de Galicia, por exemplo, hai unha doble moral, porque se oes falar a Rueda di que pois vai aos países como Uruguai, Argentina de visita, e sempre di os fillos dos galegos que residen aquí podedes vir cando que irades a Galicia, porque é a vosa terra, tal e cual. Pero no momento que lle dis de falar de inmigrantes que non sean galegos, senón que sean de outros países, pois aí xa cambia a historia. É unha crítica que quería poñer. Bueno, inmigración hai de todos os lugares. Sí, pero nunha está máis permitida que noutra. Bueno, como se soluciona eso? É dicir, sin entrar evidentemente, porque non somos técnicos e non controlamos como están todas as legislacións, pero aínda hai pouquiño se aprobaba un regulamento da lei de estranxeiría, e bueno, eu lembro, falando moitas de Comestura, que é un ONG que aquí na comarca se dedica a protexer e a axudar a inmigrantes, se decía que, bueno, causaban certos problemas de tramitación con temas de plazos, e a xente afectada como lles causaba un pouquiño de problema. Como creedes que reaccionamos? Isto é sempre algo de que sempre se debe reflexionar. Como reaccionan as legislacións, non só de España, sempre un pouco a remolque, non? E sempre un poquinho tarde con as normas que ao final regulan a comodidade e o benestar das persoas que neste caso pois buscan unha nova vida aquí. Creedes que se pode mellorar a legislación actual en España? Falamos de España, evidentemente, non sabemos como está de fora. Pero é que non é cuestión de legislar en cuanto a... Eso hai que regulalo, Miguel. Diego. Hai que regulalo, pero ata certo límite, porque se veñen 40 millóns de migrantes, pois lóxicamente ti non podes... No, pero non me refiro regular a chegada, regular que logo teñan dereitos aquí. A eso me refiro, a decir, as súas condicións. Ven unha persoa, vamos a garantir que teña dereito a todo, non? Pero xa se viu que co reparto dos inmigrantes polas comunidades autónomas houve unha pelesa tremenda. E por que credes que é eso así? A min pareceme unha forma importante de regularlo tamén, non poñendo o foco no que o feito de que veñan emigrantes ao noso país, sino facilitar un pouco o desenvolvemento das sociedades dos países dos que veñen, non?
tendo en conta que os emigrantes, pois sempre os emigrantes ou exiliados ou xente con necesidade de cambiar determinados aspectos da súa vida, se non vivísemos nun mundo con conflictos, con respeto pois o que é a historia o que é o desenvolvemento das economías mundiais, pois non sería Un problema. Perdón? Un problema. Non sería un problema de económico e de movilización E que ao final, Carlos, a economía está un pouquiño moitas veces detrás, non? É que Dice, non podo vivir E as guerras. e teño que buscarme a vida en outro lado, non? É E que tamén hai guerras. é o problema que ten o capitalismo no que vivimos, que son ricos uns poucos e o resto son moi pobres. Como dicían antes, para que nos vivamos ben, eles teñen que vivir mal, porque nos aproveitamos deles, dos seus recursos, da súa man de obra, de todo. Os móviles, por exemplo, todo o mundo ten móvil, pero claro, para ter un móvil tens que ter coltán, que é un mineral básico pero que non hai en todos lados, hai sobre todo en África. Como fan ali? Pois nun país que teña coltán, ven un país como Estados Unidos e monta unha guerra civil ali, pon un dictador e dille, mira, ti explotas minas de coltán, mas pagas, o sea, mas vendes por 4 duros. Eu a cambio douche cartos para armas ou para vivir ben, que sigas no poder todos os anos que queiras. A min hai un aspecto da emigración que me parece importante. A inmigración, os emigrantes retornados, é dicir, a xente que se marchou no seu día buscando unha vida mellor, porque ao final é a conclusión que podemos decir, a xente busca unha vida mellor, non? Sí. E a xente que marchou de aquí de Galicia, quen de vós ao mellor non ten xente que marchou, familias ou coñecidos, non? Os meus abuelos foron a Inglaterra, foron inmigrantes. Y la anécdota que conté fue la amiga de mi abuela que se fue para Venezuela, antiguamente. Claro, países que agora, Que agora decía antes Diego, que ven xente dali, non? Venezuela é un país con unha riqueza excepcional, con moitísimos recursos. O meu pai, sen ir máis lonxe, pois se foi moi xoven a Francia a traballar. A Francia. Países que entón eran receptores, e hoxe en día moita xente de Francia tamén, hai xente non só de países menos desenvolvidos, hai xente en Europa, na Comunidade Europea, que ven a España, porque ao mellor no seu país pois non teñen un paro elevado, ao mellor hai xente de España que se marcha, decía antes Anabela, pois tantos sanitarios, non, que marcharon, non sei se agora, creo que aínda hai tamén bastante demanda, non, de sanitarios españois fora, que eso é outra historia que antes insinuaba Anabela, é dicir, te marchas porque aquí tampouco tes as condicións. Claro. Claro. Te pagan mellor ou te valoran mellor profesionalmente en Inglaterra. Ou te dan traballo directamente. Te dan traballo, porque te valoran e te dan traballo, non? Sí. Credes que acabará España? Porque a situación económica no país non é boa, e eu decía, se vos parecía que realmente é unha terra como para progresar hoxe en día España e Galicia para a xente que ven de fora. Credes que a situación económica do país é boa ou nos vai facer que no futuro teñamos que volver a emigrar? Eu penso que o primeiro que hai que mirar é que a emigración non só son aspectos negativos, tamén ten os aspectos positivos, como a xente que ven de fora só ter máis fillos, co cal se das traballo e arraigo, esa xente logo vai xenerar cartos para a hucha pública, para que cotizar, exactamente, para que nós de maiores teñamos dereito a unha paga digna, quero dicir. Entonces non só hai que mirar a inmigración como algo todo malo, tamén ten os seus aportacións positivas. Son contribuintes. Claro. Van terminar sendo contribuintes. Exactamente. ¿No? Pero para eso hai que darlles dereitos e hai que velar por eles con unha legislación axeitada, evidentemente, ¿no? Tamén papeles. Claro, por eso hai que darlles dereitos. O papel é o dereito a ter identificación e dereitos despois a acceder a todos os servizos, ¿no? E tamén, como se llama, para
para ir al médico, para operarse ou lo que sea. Eu coñecín un caso, tiña unha amiga que veu de Perú e tuvo aquí unha nena co seu marido, pero despois coñeceu a outra persoa bueno, fixo a súa vida con outra persoa, que sou de menos, pero estuveron aquí traballando un tempo que fixeron? Non se encontraban ben aquí porque non ganaban o suficiente e emigraron a Suiza. O sea que nada, e tiñan aquí os papeles, eran legales totalmente, e marcharon para Suiza e levan 4 anos alá e dicen que están de maravilla. O sea que por eso digo que o mellor non somos o paraíso. por eso mismo, eso que quería dar a entender. Y yo sé que, bueno, no sé si en otros países, pero yo cuando fui a París, el agua, la botellita pequeña, 5 euritos. O sea que ahí está muy caro todo. Claro, eso depende despois da calidad de vida en cada país. A mí me gustaría para pues os vai o tempo, non? E orientar un poquinho as conclusións finais. Falamos moito, como decíamos, de legislación, bueno, de situación económica como un pouquiño detonante, ¿no? de a migración. Moitas veces pois aí está os cartos e a necesidade de prosperar. Queda aí un pouquiño latente os prexuizos que poda haber. E fora de que partidos políticos non insuflen eso, senón que aproveiten o que xa hai, que mensaxe lanzaríades vos á xente? Decir, a xente, sobre todo maior, porque a mí me dá a impresión que as xeracións de hoxe como que viviron xa en unha época máis de apertura, están máis afeitos a ver nos colexios nenos de outras culturas, e me parece que a rapazada está máis preparada que os adultos para ter esa mentalidade abierta que moitas veces os galegos que somos tan inmigrantes e ás veces somos máis desconfiados, non? Que diríades vos a poboación que aínda ten esa desconfianza? Eu diríalles que fosen tolerantes porque todos somos iguales. Todos somos iguales, veñen de outra cultura que aporta novos conhecementos, culturalmente falando, e encima veñen a traballar, non veñen a mendigar os cartos. Eu o que diría é que non busquen soluciones fáciles a temas moi complicados, non? Que, como decíamos, sempre é a necesidade o que fai que a xente se teña que mover dun sitio a outro e que o aproveitamento do que falaba, digo, antes o enfrentamento de pobres contra pobres non é unha solución viable para desenvolver este problema. Pois eu diría que deberíamos de respetar a xente que ven de fora e intentar que se poidan regularizar a xente que sea posible e que é unha boa cousa porque se hai aquí en España, sobre todo en Galicia, hai unha baixa natalidade. Tamén é importante que crezca a natalidade, o sea, que haya máis nacementos. Se ven xente de fora, pois que creza a natalidade como se están regularizados como españois, e que sería unha cousa positiva, vamos, que haya xente cotizando tamén. Estou de acordo cos meus compañeiros. Pois o tema da inmigración, da emigración, os galegos que somos emigrantes, iba a decir casi por naturaleza, bueno, o levamos nos xenes, e que tamén debemos aprender a ser anfitrións e anfitrionas. A Anabela, a Lidia, a Diego, a Carlos e a Chema sempre que está aí a voz en off, tan en off que nunca fala, pois vos agradecemos como sempre que sigades vindo a falar do que está da actualidade, do que nos preocupa a todas e a todos, pois polo menos cada 15 días aquí a Radio Culleredo. E vos espero en 15 días tamén, Vale, moitas gracias. Un saludo, gracias. Un saludo. Un saludo.